Desde o seu ingreso en 2004, as Illas Maltesas constitúen o estado máis pequeno da Unión Europea. Situadas en pleno Mediterráneo, por elas pasaron e deixaron pegada a multitude de culturas, desde os fenicios ata os británicos. É un dos lugares máis interesantes para quen lle guste a historia ou a arte, e foi utilizado moitas veces como escenario cinematográfico. As súas augas cristalinas e cálidas convértena no primeiro destino de Europa para practicar submarinismo. O clima e a lingua tamén atraen a moitos estudantes á súa universidade. Xunto co maltés, a outra lingua oficial do país é o inglés. Hoxe, en Galegos no Mundo, visitamos Malta. Bueno, o que vedes aquí é os cooperadores de vidro. O artesán está facendo ahora mesmo un xarrón. Decía así que non había xente. Sí, pero no verán hai moitísimo máis. Agora hai xente, porque venres, pero no verán hai moito máis. Porque é un lugar maravilloso para estudiar, para aprender inglés. Está chovendo? Está chovendo. Está chovendo, nunca chove en Malta. Vives vos que chove en Malta. Nesta toa contín a lenda que as sereas cantaban para encantar os pescadores. Como vedes, non somos os únicos que van facer submarinismo hoxe. É un crimen estar aquí e non facelo. A capital de Malta é La Valeta, unha diminuta urbe de 6.500 habitantes que agacha unha parte grande da historia da illa. Imos coñecer algúns dos episodios máis interesantes con Ricardo Rodiño, un cambadés que leva 5 anos no país. Hola, Ricardo. Hola, que tal? Hola, chamame Ricardo. Son ingeniero aeronáutico, veño de Cambados e levo 5 anos aquí desde 2006. Onde estamos? Estamos no centro da Valeta, esta é a Plaza Misara Sangor. E ti como chegas aquí? Cheguei aquí por certos contactos en Hungría, por cuestiones profesionales acabei aquí no 2006. Gustábame, a verdad, gustábame as islas do Mediterráneo, sempre quixen ir a alguna e ao final tocou esta. Como son os malteses? Son xente moi orgullosa, moi hospitalaria, verdad? Suelen ser bastante fieis as seus amistades. A min estou moi contento con eles. Estamos ahora no Gran Palacio, o Palacio do Gran Maestro. É a actual sede do Parlamento, do Goberno. Inicialmente era onde se reúnen os cabaleiros. Estamos en Malta, é imprescindible falar dos cabaleiros da Orde de San Juan ou San John, que non teñen nada que ver cos cabaleiros templarios, non tiñan ese obxectivo de guerra, defender as terras santas, sino que a súa labor principalmente eran asistencial, de curar os feridos. Malta, unha das principales feitos históricos foi o Gran Siege, chamase o Gran Asalto do Imperio Otomano, porque eran moi poucos cabaleiros, ao redor de 300 contra todo o Imperio Otomano, e conseguiron defender o que sería Valeta, a isla. A partir de entón é onde se comeza a historia de verdade, se deron a coñecer os cabaleiros. Estamos ahora na sala de reunión dos cabaleiros. Podedes vos imaginar o número de cabaleiros, 300 o que fora, as armaduras, ali tedes onde se sentaría o Gran Maestro, e bueno, este sería onde tomarían as decisións, un sitio importante. Hoxe en día, isto xa non é a sede dos cabaleiros da Orden, senón que está en Roma. Sigue habendo unha orden, sigue habendo un proceso de ingreso, está relacionado moito, din, con a masonería, con unha forma elitista de entrar nunha sociedade. Galegos no Mundo, welcome to Valeta. Estamos en Republic Street, temos a nosa da esquerda a Catedral, onde varias generacións dos cabaleiros están enterradas aquí.
entre eles Lavalette, que foi enterrado nun primeiro momento noutra capilla, pero despois moveu o seu corpo para aquí, que se chama Co-Catedral, porque no mesmo momento se estivo construindo a de Medina. Son idénticas exactamente a mesma por dentro. E, bueno, o interior hai que destacalo, é precioso. Está chovendo? Está chovendo. Está chovendo, nunca chove en Malta, vides vos de chove en Malta, pero a verdad que todos os países do Mediterráneo presumen de que teñen as máis horas de sol que nadie, pero que é un día como hoxe moi raro velo aquí, sinceramente. E ti que, non usas paraugas? Pois non, a verdade é que nunca. Realmente aquí non fai falta, porque chove, ou chove así, ou chove a morrer. A verdade é que incluso hai alarmas como de incendios, que cando empeza a chover tes que apartar ou salir das carreteras porque hai peligro de que te leven tanto o coche como que te leven a ti. Chove, pero moitísimo. Respecto a Valeta, por exemplo, vedes as calles, son todas perpendiculares, están construídas de forma de parrilla, tipo Barcelona. É unha cidade bastante nova, do siglo XVI, XVII, que se empezou a de verdad a formar xa o que serían todos os edificios, a definir o que é o plano da cidade. Valeta está construída nun o que era un monte, non había nada aquí. O monte, como compredes, esta calle é reta, pero todas as que caen hai unhas costas increíbles. Todas as calles están paralelas hacia o mar desde a entrada de Valeta. Son 1 kilómetro de punta a punta e 600 de diámetro, sería máis ou menos. Algo característico tamén que tedes non só en Valeta, sino en toda a isla, é a pedra. Está todo construído en o que sería aquí limestone, en pedra caliza. Todo, absolutamente todo, das casas novas, as antigas, tanto a balconada como as proteccións das ventanas. Incluso as novas construccións están facendo o mismo. Esta era unha anécdota que che pasase nestes anos, que eras aquí? Sí, mentre nos levo o Gran Porto a ver as vistas, hostia, o que nos dicimos tanto, hostia, sempre lles facía moita gracia. De feito, creían que eu era maltés, porque dicía, me cago en la hostia, sempre falando así, perdón por falar mal. Pero o tema é que aquí te manteñen hostia, e dino po mismo. Cando hai algún detalle, algo que lle sae mal, e dino de hostia. Se escribe exactamente igual, bueno, cun aí un pouco, pero se pronuncia se escribe igual. E iso que son moi católicos, non? Sí, é curioso, pero tamén nós somos católicos e ao final, pero bueno, sí, este ano, o primeiro ano que se permite a separación e divorcio, desde outubro, desde este mes, está moi mal visto que te volvas a casar, pero bueno, é unha isla moi pequena que siguen conservando as súas tradicións, en parte eso, cultural, de todo o que veña de fora, está moi ben, eles son moi hospitalarios, pero sin embargo manteñen ben as distancias, Estas casas están baleiras. Sí, como podedes ver, a maioría destas casas están baleiras, inda que nadie as vende, porque pertencen ás familias, son como a posesión. Moitas teñen incluso o nome dos antigos propietarios, son familias, son bens que eles nin o venderían por nada do mundo. Tamén aquí varias curiosidades temos nesta esquina. Unha desas, nesa casa, vedes eses huecos. Normalmente aí falta a Virgen, pero por todo Malta, vas, é moi curioso, porque en calquera esquina, en medio da calle, en as casas, ao lado da porta, ves eses huecos cunha pequena virgen que as súas veliñas, e tamén o da calle. É dicir, estas cosas son moi típicas aquí. Cando cae un diluvio, aquí arrastra con todo. Se chove de verdad, aquí arrastran todo. Bueno, xa vedes o firme tamén que hai para aparcar, teñen uns pequenos huecos para encaixar as rodas do coche. Unha das dedicacións que tiñen os cabaleiros era a jardinería, ainda que parezca mentira. Desde aquí temos unha vista perfecta do Gran Porto. Lástima de choiva. É unha pena que chova tanto porque realmente vale a pena o soleado. Este día hai unhas vistas increíbles. Bueno, chegamos ahora ás vistas de Upper Barraca. Que maravilla, Esto di todo de Malta. Este é o Gran Porto. Se Malta é o que é,
aparte de geoestratégicamente está situada no centro do Mediterráneo, tal, pero ten este porto natural que non foi construído polo home, e ten esta parte máis a seguinte, Marsaslé, que é outro porto que é máis turístico. Este é o comercial. E como vedes, esas 3 rías, a cada lado hai 3 cidades, son as 3 cidades, está un sitio turístico para ver. Nunha delas, allí onde está o astillero, ese astillero tenan os chinos ahora a concesión, pero xa no siglo XVI os cabaleiros reparaban ali os buques. Incluso metían os buques no medio da ría, nunhas casas específicas para eso. Estes datan os astilleros desde 5 siglos, 6 siglos. Toda a isla é bastante escarpada, é difícil de acceder, sobre todo con navíos grandes. Intentaron entrar por aquí. Non existía Valeta, isto era unha pedra, sin embargo estaba o Forte de San Telmo, que está aquí detrás deses edificios. Ali hai outro forte, no outro lado da ría hai outro forte, era inexpugnable isto. Aí igual, outro forte ali naquel forte de San Ángelo, ao lado é onde están filmando, onde filmaron todo Múnich, Troya, todas estas películas, ahora están rodando outra, Brad Pitt creo que marchou a semana pasada. Bueno, Ricardo, vas volver a Galicia ou non? Bueno, afortunadamente volvo bastante a miúdo, logo non teño ningún problema, unha vez ao mes, incluso a veces 2. Teño sorte que vivo aquí, teñome un domicilio aquí. O caso se vos ides volver. Bueno, será pensión. Pensión, que unha camita. Bueno, pues foi un placer, vale? Foi un placer, hasta logo. Os domingos hai mercado de peixe en Marsaslok, a maior vila pesqueira de Malta. Imos coñecer a parte sueste da illa con Carme, unha licenciada en xornalismo que traballa de dependenta mentres aproveita para mellorar o seu inglés. Hola, Carmen. Hola, benvidos a Malta. Hola, son Carmen de Ferrol, levo aquí vivindo 1 ano e medio e traballo en Zara. Onde estamos, Carmen? Bueno, pois isto é Marsaslok, é onde o pobo pesqueiro máis grande de toda a isla. Está situado no sureste, como a uns 30 minutos da capital. De feito, o propio nome o dice, porque Marsa significa porto en maltés, e Slok significa sureste. Estas embarcacións son típicas, seu nome é Lutsu, solen levar aquí diante os ollos de Osiris, típico fenicio. Usaban os fenicios, eran para espantar os malos espíritus e dar sorte aos pescadores. Por que viñeches a Malta? Pois principalmente para aprender inglés. Quería aprender inglés e decidín vir aquí con bo clima, o mar, unha cidade máis barata. Eu traballaba en Zara, en Madrid, e coñecín casualmente un chico maltés que estaba ali e comenteille que iba para ali e díxome que fora a tenda e conseguiron o traballo ali. Eu son periodista, licenciada en periodismo, pero estiven buscando, fixen entrevistas, estaba a cousa complicada, así que decidín aproveitar e vir a mellorar o idioma. Pois cada domingo aquí en Marsaslok fan o mercado do peixe. Xeralmente o peixe entre semana levano a Valeta, pero os domingos o traen todo aquí. Isto de aquí é lampuki, é un pescado típico de aquí, o tedes o calamar, por ali as gambas. Esa é unha morena. Unha morena, vende. Unha morena, sí, sí. How much? Unha morena. 3 euros. 3 euros aquí. As gambas 10 euros. Non é... Mira, en que falan en maltés? Sí, aquí a maioría deles falan en maltés, pero saben falar inglés e moitos deles italiano tamén, pero entre eles falan maltés. E ti enténdelo? Empezo a coñer algún palabriñas soltas, pero non, é moi complicado. É moi casi como árabe. Ten un poquinho de inglés, un poquinho de italiano, pero non é complicado. Teñen un bocadillo típico que se chama eftira. Está feita, entre outras cousas, de atún, o utilizan moito. Para ser unha illa e ter todo este peixe que estades vindo, a maioría da xente con a que eu falo non lles gusta moito. Aprecian, son máis de pizza, pasta, mellor o coello, o seu plato, pero non... Logo aquí temos o pulpo tamén, por desgracia non o fan a galega. Como fan? O fan un pouco como salpicón de marisco, con cebolliña picada, con... Si non é tan bo, na miña opinión, non é tan bo. Li
viaggio che l'auturi, il pitturi, il Malti, il Capri, il Bayada, el Ferrari. Estamos en Blue Grotto agora e imos coller o barquiño para ver as grutas. Aquelo que vedes ali chamase Flifla, é unha illa que utilizaban, era moito máis grande, pero na Segunda Guerra Mundial os ingleses a utilizaban para facer bombardeos, para facer probas, e destruíron a maior parte. E ademais é unha zoa de protexida, e din que hai especies, hai como tiburóns blancos ali. Pois estamos xa nas grutas, e nesta zoa contin a lenda que as sereas cantaban para encantar os pescadores e distraelos. Agora vedes aquí que non está o sol, como o fondo do mar se ve perfectamente, a auga cristalina. Cando non traballas, que faz en Malta? Pois un pouquiño normal, que podes facer en todos os lados, como ir ao cine, sair cos amigos, demais. Eu personalmente gustame moito a fotografía, así que dedícome a vir a visitar estas maravillas, estes paisaxes que hai por aquí, e a tirar unhas cantas fotos. Ainda non te aburriches da illa? Pois non, estou empezando a notar un poquinho xa que se queda pequena, pero non, por agora todavía hai cousas que facer, cousas que aprender, e estou ben aquí. Galegos do mundo, welcome to Grotto! This is the Blue Grotto of Malta. The boats take you down there and take you all the way around here. Adiós, amigos. Welcome to Malta. Estamos agora na zona de Sliema, que é a zona máis comercial da illa, onde están todas as tendas e demais. Unha delas é Zara, que é onde eu traballo. Esa única estranxeira? Non, hai máis, hai outra compañeira que é galega tamén, hai unha chica que é rusa, pero, bueno, a maioría das compañeras sí son maltesas. E que tal visten os malteses? Bueno, para min non, prefiro o estilo español, bastante máis. Son un pouco como os ingleses, gustanlle moito apretados e demais, eu prefiro o noso estilo, a verdade. Bueno, pois é a unha ya, así que imos comer algo, cediño, como é de costume aquí, e imos ir a probar un plato típico maltés, que non é peixe. Pois, como vedes, como vos dixen antes, non é peixe, é coello, o plato nacional de Malta. Gústame, prefiro a comida galega da terra, pero, bueno, coello non está mal. Damos un pase. É moi caro comer aquí? Non, non é nada caro, non. Teñen moita pizza, moita pasta, iso sempre en cualquier lado é barato. E logo platos así, peixe, carne, un pouquiño máis, pero non é nada caro, non. Barato. E ti tes idea de volver para casa pronto ou non? Pois por agora vou me quedar un añito máis, polo menos. A ver se rematamos o inglés e logo xa veremos. Pois moita sorte, que aproveite. Moitas gracias. Chao. Adeus. Na cidade medieval de Mdina viven 260 nostálxicos. Só eles teñen o privilexio de andar co coche das murallas para dentro. Nos imos percorrer a pé con Tomás, un informático da Coruña que traballa nunha casa de apostas por internet. Buenos días, Tomás. Hola, benvidos a Mdina. Chámame Tomás, son da Coruña, levo ano e medio en Malta e traballo nunha empresa de apostas. Onde estamos, Tomás?
Estamos en Endina, como vedes é unha cidade murallada como é Lugo, é totalmente peatonal, é a única xente que ten acceso aos residentes na cidade. E imos agora para dentro porque quedei coa miña moza, de acordo? Hola, Nadia. Hola. Yo soy de Siria, nací en Siria y desde los 6 años llevo viviendo en Suecia. Hace unos años vivía en España y por eso hablo español. ¿Cómo conociste a Tomás? Estuvimos trabajando juntos aquí en Malta hace un año y... Xurdeu o amor? Sí. Sabes un pouquiño de galego por él? Sei falar un pouco galego. Moi ben. Estamos diante dunha cabina moi inglesa, non? Sí, porque como Malta foi colonia inglesa ata fai ben pouco, teñen, por exemplo, as cabinas inglesas, os buzóns de correo tamén, e a maneira de conducir tamén é como a inglesa. Endina chamanlle a cidade do silencio, pero bueno, hoxe vedes que hai moitos turistas e temos a sorte de que temos unha exposición de coches antigos que queda moi ben co entorno da cidade. Bueno, unha cosa moi típica de Endina e de Malta é este tipo de verxa ou de reixa que é así sobresaínte. Eu lle chamo a verxa cotilla porque está posta para poder sacar a cabeza cando alguén chama. É unha cosa bastante curiosa. Aquí xa se ve que é silenciosa. Sí, a cidade ten moito silencio. Gustanos moito ouvir por estas rúas, sobre todo despois imos ir ao mirador, que se va a ver todo o que toda Malta, pero bueno, aquí vedes que o silencio é moi baixiño, é moi tranquiliño. Que máis vos gusta facer en Malta? Pois en verán, por exemplo, ir á praia ou polas noites sair. A mí, por exemplo, gusta a fotografía. En Malta é moi propicia a facer fotos que saen bastante ben. Temos aquí unha calle moi estretiña con un recuncho moi bonito. E agora imos tomar un cacho de tarta aquí ao Fontanella, que é unha das delicateses de aquí de Malta. Que pinta? Aquí temos o famoso banoffee, a tarta de chocolate de aquí do Fontanella, que é moi famosa. O banoffee está feito de galleta, tofe, plátano, que está moi bo, nata, un poquinho de chocolate ou café por enriba. Hai algo que botedes de menos da comida de lá, estando en Malta? Sí, o xamón. Aquí non hai? Non. Aquí o que hai é chourizo, sí, picante, doce, fuet tamén. E polo menos quítate o regustiño de, por exemplo, o cocido galego en carnaval, estaría moi ben. Aproveito. Bueno, estamos no mirador de Endina. Desde aquí pódese ver prácticamente todo o sur da isla. Ali temos a Valeta, que é a capital. Logo, ali onde está a torre, eso é a zona de San Julián, que é onde vivo eu. Ali está Mosta, que é onde imos ir máis tarde. E o National Stadium é a zona de Tali, que é unha zona de artesanía. E contame, ti como chegas a Malta? Pois porque quedeime no paro, entón decidín vir aquí, unha zona que ten sol, isto, non coñecía moito Malta, solamente coñecía por a malleira que lle dimos na clasificación do Mundial de 12-1, e pouco máis, non sabía moito máis, era eso, que a capital era Valeta e non sabía moito. E que está en Eurovisión, ao mellor. Exactamente, e pouco máis. Nadie, ti por que viñeches a Malta? Porque estudiaba hostelería y tenía que hacer una práctica en el extranjero y me cogieron aquí en Malta, entonces por eso vine. Xa deixamos a cidade de Endina, que ao parecer polo que me dixo unha guía turístico é bastante impresionante que a cidade non sea patrimonio da humanidade, co bonita que é, pero bueno, xa se verá. Merecer merece. Moitísimo.
Como se conduce en Malta? Pois, como vedes, condúcese na maneira inglesa. O único que tens que facer é calcular a distancia pola túa esquerda. E as rotondas, unha vez que xa estás acostumado a conducir, é moi sinxelo. Bueno, o ruido que escoitades non é que este indo moi rápido. O que pasa que o asfalto, a calidade do asfalto é moi mala, porque lles costa moito traer o asfalto de fora. Teñen que utilizar a pedra autóctona, é unha pedra caliza, é moi... gástase moi rápido. Imos seguros, non? Sí, segurísimos. Bueno, o que tedes aí arriba é Mdina, que é onde viñemos agora mesmo. E agora imos ver Tali, que é a villa onde está toda a artesanía e os operadores de vidro, filigrana maltesa, e a artesanía típica de Malta. Que son estes galpóns? Pois estes galpóns agora mesmo son tendas de souvenirs e de artesanía, pero na Primeira e na Segunda Guerra Mundial utilizábanse para guardar as municións e os avións daquela época. Bueno, o que vedes aquí é os operadores de vidro, que é moi típico aquí na zona de Tali. O artesán está facendo ahora mesmo un xarrón. O que está facendo agora mesmo é o primeiro paso para traballar o cristal, vidros sen cor. E ali está collendo os diferentes tipos de cores. Entón, el primeiro manexa todo isto e lle dá ao artesán que o que sopra e fai toda a artesanía, os vasos ou o que sexa, porque poden facer o que se queira. Biex tikxef il-bitzilla bit-tolli id-dublet, tiżeglek u tiżija u taħbez da' smulet. In-nies dawri taqa għax jinsibnek mal-arus, u b'daqqa kollha għajtu biex lilu tfittex bus. Busu, busu, la tisbix. Busu, busu, la tisbix. Madnanna waqat zorba nifisa ferbatu, iċċafet isa ftira ġinnannu għallajju. Madnanna qabat jajjat xettillek xwata din, tamillix dawn il-pras barmadek xta xi 20. Biex tikxef il-bitzilla b'titkolli id-dublet, tiżeglek u tiżija. Onde estamos agora? Agora mesmo estamos noutra cidade, estamos en Mosta. Esta é a Catedral de Mosta. Ten unha das cúpulas máis grandes de Europa. Logo, ademais, outra curiosidade é que na Segunda Guerra Mundial caeu unha bomba. Atravesou a cúpula, caeu dentro e non estoupou. Entón, é un milagre que lle dan a Virxe María. Que tal o idioma? Ben, aquí comunicaste coa xente en inglés, porque o maltés é moi difícil, porque é unha mestura de árabe, italiano, inglés, un pouco de francés. Entón, para ti será fácil, non, Nadia? Sí, para mí entiendo unos 95% entre que hablo el inglés y el árabe y el italiano, pues me resulta bastante fácil entenderlo. E logo tamén nas tendas ya confunden con maltesa por os rasgos árabes que ten. Ahora xa cambiamos de cidade, estamos en San Julián, onde vivo e traballo, vivo moi cerquiña e traballo tamén por ali, bastante cerquiña. E agora vou despedirme de Nadia, porque teño que ir ao traballo, que antes ela era a miña xefa. E agora, sí. E agora xa non... Que tal era de xefa? Ben, era bastante boa. Lle pedías os turnos e iso, a verdade está bastante ben. Pero igual ahora prefieres que sexa moza, non? Sí, desde logo que sí. Bueno, pues Nadia, foi un placer, nada, ata sempre. El placer ha sido mío. Adeus. Adeus. Esta é a miña empresa, chamase enracha.com. Estos son os meus compañeiros, as xefas. Hola, que tal? Este é o meu posto, e os vou amosar agora o que me dedico. Por exemplo, Silvia agora o que vai facer va a ser unha pregunta
para que a xente gañe diñeiro. O sea, a xente aposta as cartas. Que tipo de cartas? Básicamente son os xogos españois os que levan a maior parte do negocio. E canto pode apostar de máximo a persoa? De máximo, a máxima aposta está alrededor duns 1.000 euros. E hai moitas empresas de apostas en Malta? Sí, aquí en Malta hai alrededor unas 400 empresas. Básicamente o que se dedica a maioría dos estranxeiros que veñen aquí a Malta. Ai, sí? Sí. Eu especialmente, por exemplo, o que fago son tutoriais tamén dos xogos. Principalmente o que se fai. Tomás, pois deixo-te aí traballando, foi un placer. Moi ben, igualmente. Hasta logo. Hasta logo. A Universidade de Malta acoden cada ano máis de 400 estudantes estranxeiros. Imos ver como vive Carolina, unha ferrolá que está na illa cunha bolsa Erasmus para completar os seus estudos de económicas. Hola, Carolina. Hola, benvidos á Universidade de Malta. Hola, son Carolina de Ferrol, estoy estudiando Económicas aquí na Universidade de Malta. Carolina, esta é a única universidade de Malta? Sí, esta é a única Universidade de Malta, como podes comprobar, é moi grande, ten unha pequeña filial en Gozo. O primeiro día é un caos, porque danche un mapa e dice, toma, búscate a vida. Tens que ir buscando as clases, a ver onde están, entón recórreme todo o campus durante toda a mañá. E chegas a tempo sempre? É un pouco caos, tens que ir correndo a todas partes, pero sí, non hai Podemos problema. vela? Podemos ir a vela. E por que escolliches Malta? Polo clima, porque falan inglés, non é como outros países de Europa, nos que falan inglés, pero teñen moi mal clima. Por exemplo, Polonia, Dublín, chove todo o tempo, é un incordio. E ti que queres ser despois de acabar económicas? Gustaríame traballar na bolsa, pero non sei, é moi difícil. De broker? Yes. Yes, xa non sabes nin No, o que falas. é un caos, de repente falo en inglés, en italiano. Teño aí unha mezcla tremenda de idiomas. E outra das cosas boas que ten esta facultade son as vistas cara a capital, Valeta. Vai ambiente, non? Sí, esta cantina é unha zona de recreo onde vimos cando non temos clase ou para parar a comer ou tomar un café para mañá. Está moi ben porque os propietarios organizan actividades para nós, porque aparte de estudiar tamén temos tempo para facer moitas cousas, como viaxes a Gozo ou a Comino. Non sei, é un sitio moi divertido onde hai moita xente para pasar un rato entre clases, está ben. Galegos no mundo, bienvenidos a la Universidad de Malta. Este é o autobús da universidade que é gratis para todos os estudiantes e podemos subir. E como facedes os estudiantes para movervos por Malta? Sobre todo vivimos a base de os autobuses, pequenos como este, ou outros tipo de autobuses que podes alquilar durante o día e salen moi baratos. E pola noite? Pola noite moitas veces flitan os autobuses gratis aos propios PAF, entonces non temos que pagar bus, pero senón podemos tamén alquilar algún. Bueno, se chegamos, está a miña residencia, así que vamos para dentro. Ti vives aquí? Sí, esta é a residencia universitaria, todos os estudiantes de fora de Malta vivimos aquí. E como podes comprobar, é un lugar moi agradable para vivir. Desde piscina hasta un bar. Estudades moito? Sí, aquí se pode estudar moi ben, pero cando hace sol podemos vir a relaxarnos á piscina. Aquí podemos disfrutar das vistas de todo Malta. Daste conta de que vas a traer moitos Erasmus aquí a Malta, non? Sí, porque é un lugar maravilloso para estudiar, para aprender inglés. Conoces xente de outras culturas, porque a residencia é toda de Erasmus, entón é unha forma de abrir a túa mente e coñecer máis xente. Solemos facer algunha barbacoa ou festas internacionais con comida típica para ir coñecéndonos mellor uns a outros e así romper co problema do idioma máis facilmente. Esta noite vamos ir ao karaoke. Así que vémonos logo, porque ahora toca estudiar un pouco. Turn off your mind and go back with me.
cando ti pides unha bebida. Vimos aquí de relax hasta as 11 ou 12 e logo volvemos á residencia para dormir. Están moi volcados co deporte en Malta e teñen partidos todos os fines de semana tamén. Cal é o xogador? Este é o xogador de fútbol da primeira división maltesa, é o dono do bar, chamase David. É moi raro porque aquí un xogador de fútbol da primeira división non pode vivir co fútbol, senón que ten que traballar. Este é David xogando o fútbol co seu equipo. Valsanyuts Football Club. Valsanyuts. Nice to meet you. Nice meeting you. Nice meeting you. Despois de Malta, que queres facer? Gustaríame terminar a carreira en Estados Unidos, pero aínda non o sei, é moi cedo. Bueno, por moita sorte, ata sempre. Chao. Un dos maiores atractivos de Malta son as súas augas cristalinas. É o primeiro destino de Europa para facer submarinismo. Pablo Ubeira a nos levar a mergullarnos no espectacular Lago Azul de Comino. Hola, Pablo. Hola, que tal? Hola, son Pablo, de Redondela, levo un ano vivindo en Malta e traballo nunha axencia de marketing online. Estamos na Bahía de Slima, onde normalmente salen os barcos turísticos para as diferentes illas de Malta, que son Malta, Gozo e Comino, e hoxe vamos coller un barco que nos vai levar a Comino, a illa de Gozo. Pablo, preséntanos a tripulación. Iker e Michele, un é de Bilbao e outro italiano, e pois nada, en mans deles. Aquí onde vedes, Michele ha levado a moitos famosos no seu barco que antiguamente tiña noutra compañía. Ho avuto molta fortuna di portare molti attori e attrici qui a Malta, perché qui a Malta c'è la Renella Studio Film, dove girano molti film importanti. Ho avuto modo di portare Brad Pitt, la moglie e i figli, and Body Garden, poi ho portato molti attori, Sean Connery, Roger Moore, Tony Curtis, Julia Roberts, Schwarzenegger, Travolta. De camiño a Comino temos a illa de San Pol, que se di que foi a illa onde naufragou o apóstol San Pablo. En conmemoración ao naufraxio fixeron un monumento que se di que están os remos da embarcación na que naufragou dentro dese monumento. Esta é a illa de Comino, é unha illa que está prácticamente deshabitada, pero bueno, dentro dela existe un hotel, unha fortaleza e un par de casas. Aquí temos a famosa Elephant Head, unha pedra que lle chaman así porque se asemella á cabeza dun elefante. Aquí estamos no famoso Blue Lagoon, como di o nome, o Lago Azul, famoso polas súas augas cristalinas, e pois o que ven a facer toda a xente aquí pois é ou vir a bañarse ou a facer submarinismo. A verdade é que é unha das cousas que máis me gusta de Malta, pero bueno, tamén ten moitos inconvenientes. Malta, como podedes ver, é todo rocha, e vindo de Galicia, pois o verde botas en falta. Comino tamén é famoso polas súas covas, moita xente se mete dentro a facer snorkel e submarinismo, e son tamén así moi parecidas ás da costa norte de Galicia. Todas as praias son así? Pois a gran maioría, sí, aínda que no norte tamén existen de area, pero é unha area moi dorada, non é unha area tan clara como en Galicia. Bueno, xa estamos listos. Como vedes, non somos os únicos que van facer submarinismo hoxe aquí en Comino. É un crimen estar aquí e non facelo. Que tal esta auga? Mellor que en Redondela. Trae de boas imaxes? A ver, está ben. Hasta logo. Hasta logo. On the floating ship's oceans, I did all my best to smile till your singing eyes and your fingers drew me up into your eyes, and you sang
let me hold you. Here I am, waiting to hold you. Que tal, Pablo? Increíble, para repetir. Que hai aí abaixo? Moito peixe. Agora tes frío, non? Sí, un pouco, verdade. Bueno, aquí vemos o castelo onde se rodou o Conde de Montecristo. Geo Depardieu è venuto qui a girare il film in questa grotta, in quel castello. E agora onde imos ir? Pois agora tomamos dirección Gozo, a ver a seguinte illa. Bueno, aquí en Gozo temos a Xouquía Church, que conta coa terceira cúpula máis grande de Europa. Son moi religiosas aquí? Pois a verdade é que sí, como un detalle contan con 365 igrexas, unha por cada día do ano. Que son estas estructuras? Pois ahora imos visitar a atracción cultural máis visitada de Malta, que son os templos de Gigantía. Aquí podemos comprobar a historia que ten Malta, xa que estas pedras levan aquí máis de 7000 anos, e incluso máis que as propias pirámides de Exipto. E como os traerían ata aquí, ademais? Pois non o sei. Nothing from a schoolbook taught me right from wrong. Education's dead, I knew the answer, I had all the questions wrong. Somebody's head, they said, didn't see it happen. Este Azur Window, ou Ventana Azul, foi comparada por un periódico local coa Praia das Catedrais que hai en Galicia. E, bueno, pois, como curiosidade, pois dicir tamén que Brad Pitt, pois, entre descanso e descanso da película de Troia, pois, viña a reflexionar aquí a este paisaxe que lle gustaba moito. E non tes frío, Pablo? Pois non, a verdade é que Malta unha das cousas que ten é o clima. Por decir unha anécdota, o ano pasado hasta o 15 de decembro estiven na praia. Que dices? Sí, de verdade. Entón xa sei por que viñeches a Malta. Bueno, unha das razóns foi esa. En realidade, pois, cheguei cunha beca Leonardo para traballar no departamento de marketing do Hotel Hilton. E, pois, bueno, era unha beca de 3 meses. E ao acabarse, pois, decidín quedarme. Atopei traballo nunha axencia de marketing online que publicitamos empresas por internet. E nada, pois aquí estou. E agora que? Pois agora, cando me canse, pois outro destino. Pois que che vaya ben alá onde vayas. Vale, moitas grazas, chao. Elena traballa de camareira nun restaurante situado na rúa principal de La Valeta. Despois de contemplar as mellores vistas da capital maltesa, iremos de festa con ela. Hola, Elena. Hola, benvidos. Eu son Elena, son de Gondomar, levo 4 meses vivindo aquí en Malta e estou traballando neste restaurante. Elena, que tipo de restaurante é este? Pois principalmente servimos comidas maltesas e italianas. Está situada na estrada principal, aquí en Valeta, República Street. E principalmente traballamos fora, na terraza. Esta é a parte de dentro que podedes ver. Os días de chuvia utilizámola, pero normalmente a xente prefire a terraza. Cantos traballades aquí? Pois somos unhas 25 persoas traballando aquí, principalmente, sí. Principalmente xente maltesa, pero agora mesmo hai unha española tamén, de Madrid. E como conseguiches o chollo? Pois por internet busquei, necesitaba un traballo, aparte de estudar, encontrei este traballo fai 2 meses, estou contenta. Estudei administrativa, son administrativa, pero o meu nivel de inglés en Malta non me permite buscar un traballo no meu sector. Entonces, de momento, pois estou aquí. Pois se rematei a miña xornada, entonces vou vos a mostrar un poquinho máis a cidade e o contorno onde está o restaurante. Pois o restaurante está situado neste edificio que é bastante antigo, está a Biblioteca Nacional tamén, un dos edificios máis importantes que é aquí na zona de Valeta. Esta é a Praza da Raíña Victoria,
chea de palomas, que son as que nos acompañan aquí todos os días, moi típicas, dámolle de comernos, alimentanse grazas a nós. E cando non traballas, tes tempo para facer outras cousas? Pois vou a clases particulares, pero normalmente vou 2 días a semana, porque agora non teño un horario fixo, entonces é un pouco complicado compaxinar unha cousa ca outra. E despois facer un poquinho de turismo por Malta, xa non me queda máis tempo. E dache para vivir? O sector da hostelería non está moi ben pagado, pero sí, dá para vivir en Malta. A vida en Malta non está cara. No inverno, por un piso, pagarás sobre 300, 400 euros. Eu comparto habitación cunha galega, entonces pois sainos máis económico. Canto? Pagamos agora mesmo 300 euros unha habitación para as dúas. Está moi ben. Agora onde estamos, Elena? Pois agora vimos da Valeta, que podes ver ali enfrente, e xusto enfrente vemos a illa de Manuel Island, que recibe o nome dun dos cabaleiros da Orde de Malta, Antonio Manuel de Viena, que era portugués. E iso que ves aí é o Hospital de Lázaro. E xusto tapando o hospital está ese yate, que o yate do presidente do Chelsea. É un dos yates máis grandes e mellores que hai aquí nesta zona. Agora estamos en Sliema. Este é o centro comercial máis grande de Malta, de toda Malta, chamase The Point. E ten esta pasarela na cal ao fondo podemos ver toda a Valeta. Normalmente a xente ven aquí a facerse fotos, a típica foto de postal con Valeta ao fondo. E ti onde vives? Quedache moi lonxe o traballo? Eu vivo en San Julián, sí, quedame un pouco lonxe porque traballo aí en Valeta. Normalmente teño que ir en autobús. E agora cos novos autobuses mellor, porque antes cos autobuses antigos era un pouco caos. E falando de autobús, deixo-vos que vou coller autobús e vémonos a noite, vale? Veña, chao. Esta zona chamase Pacheville, donde acostuma sair toda a xente sobe, o sei que venres, pois supoño que terá bastante xente, así que vamos a ver que tal está. Pola semana xa perdeu moito, non é o que era, pero está ben. Aquí venías a estudiar, non? Sí, moita xente ven a estudiar e tamén ven a sair, pero sí, tamén se pode estudiar. Bom, e agora vamos que quedei cunha amiga, ela é andaluza, está aquí estudando inglés tamén. Estudiando tamén? Sí, pero estudando de verdade. E como vos coñeceste? Pois coñecémonos, eu teño un compañeiro no traballo que compartía piso con ela e nos presentou e todos os españois nos conocemos aquí. Unha das cousas boas aquí é que hai moita xente repartindo flyers, entonces a bebida é prácticamente gratuita. Así que vamos a probar. Decías ti que non había xente? Sí, pero no verán hai moitísimo máis. Agora hai xente, porque é venres, pero no verán hai moito máis. E cando se recolle toda esta xente? Sobre as 4, 5, as 5 xa hora de retirada. Bueno, vamos coñecer este que se chama Barnatín, que é o bar dos españois. É que a xente que nos relacionamos españois. Entonces vamos a ver se vos gusta. Galicia! Galicia! ¡Vámonos! ¡Chao, chao! ¡Chao!
galegos, galegos do mundo. Benvidos a Malta. Galegos no mundo. Benvidos a Malta. This is Malta. Adiós, campaneros.